non empezamos a tocar pa vender discos, nin pa ser famosos, nin pa vivir da música. Nunca nos planteamos eso, porque non o víamos posible, cando seguramente pode ser posible, non sabes? Se nos meteramos a fondo, pois ao mellor sí, pero que tampouco queríamos, creo, porque senón teríamoslo feito, non Ainda sabes? onte estamos falando con xente que ten grupos, deixou o grupo, non sabes? Xuntáronse por circunstancias da vida, pois non puderon seguir. É que eu creo que o De motivo verdade. de seguir é eso, que non temos aspiracións a chegar a grandes cousas. Por eso levamos como a unha cousa de xuntarnos, Por ser pasalo ben. tropezamos. Ese é o motivo de seguir, é máis levarnos ben entre nós. Eu dixoche que nós realmente estamos aquí no garito ensaiando cando nos apetece. E se durante 6 meses non vimos aquí porque hai alguén que non pode ou se sinte moi chungo ou non ten tempo, pois deixámoslo, descansamos, non sabes? Entón, cando xa todos podemos, volvemos aquí e facemos as nosas cancións non pensando que lle vayan a gustar a ninguén, pensando en que nos gusten a nós. Non sempre o conseguimos, imagínate que lle gustan as demais. Pero, ao final, sabemos que hai xente que lle mola as nosas cancións, porque a vemos por aí. Estamos con ela tomando as cervezas, veñen as nosas festas nos garitos pequenos, e aparecen nos festivales. E máis, estánche aí machacando cada 2 anos, oye, cando grabades, e oye, tío, non sabes, é que a veces sentímonos presionados, aí estes últimos 3 anos, que non sabíamos que facer, andaba todo o mundo aí rompéndoche a cabeza, non? Realmente volvemos a gravar porque tivemos tempo, se o pasamos ben, ainda por encima hai algunha peña por aí que lle gusta escoitar esa música e che contan que escoitan as cancións, aparecen nos concertos, nós non pretendemos nada máis. Desde logo, non nos importaría quedarnos toda a semana Viva la Pepa. ensayando, non sabes? Non xaré... Facendo cancións, dedicarse á música, sería estupendo.